Tras varios meses acumulando perdas, os hostaleiros da Pobra ven como as novas restricións agravan aínda máis esta situación, abocando a moitos empresarios ao peche. Levamos 8 meses intentando traballar dunha maneira, adecuándonos a todos os problemas que han ocurrido. Hannos feito traballar de 20 maneiras distintas, hemos dado exemplo. Eu creo que é unha hostalería que está facendo ben as cousas. Hemos actuado como transmitindo o protocolo COVID en todo momento, incluso a xente quixándose a nós, pero nós hemos buscado mil maneiras de traballar, estamos super responsabilizados, buscando a mellor maneira, tanto sanitaria, e ahora as soluciones que nos dan cada vez é arrinconarnos un pouco máis, e a solución que nos dan ahora mesmo é unha solución que eles mesmos, os que a toman, saben que non é válida. Saben que nos aboca ao fracaso, a pérdida de traballadores, a pérdida de negocios. Consideran que están a ser tomados como cabeza de turco ante a mala evolución da pandemia non só no municipio, senón en toda Galicia, cando a maior parte dos focos non proceden de locais hostaleiros. Bueno, eu creo que se nos está culpando de mala maneira de algo que realmente non se demostrou absolutamente nada. O sea, é que creo que en toda España non houve, salvo unha rarísima excepción, un solo foco que salira da hostelería. Insisten en que sempre cumpriron estritamente coas normas para garantir a seguridade de traballadores e clientes, pero agora, coa única posibilidade de servir en terraza o 50% do aforo, ven imposible seguir. Demandan que lles deixen traballar con maior capacidade para poder garantir o emprego e a supervivencia dos negocios, ou ben que os pechen habilitando axudas directas para o sector. Un riesgo que nos impón, que ven sobrevenido por alguén que non afecta para nada ao negocio, pois de alguna forma nos ten que dar alguna compensación. Non podemos estar cerrados ou estar ao 30% e estar pagando exactamente o mismo de impuestos, o mismo de seguro, as mesmas cosas. E non é cuestión de decir o ERTE ou non o ERTE. Os ERTEs agora xa levan o paro incluído. Xa non é cuestión deso. Bueno, é un local, no meu caso non podemos estar pechados como estamos. E o único que buscamos é unha solución, unha axuda, que nos estamos adecuándonos a todo, que nos den a oportunidade, polo menos, de salvar nosos traballos, de salvar nosos negocios. Tras a concentración que convocaron para mañá, a que se sumarán representantes da Corporación Municipal, darán novos pasos para constituirse como asociación e revitalizar un sector que contribúe enormemente á dinamización económica do pobo, tanto directa como indirectamente.